nin este grupo cuestionou o carácter do canon eólico. Nunca, nunca. Non sei se pensa que eu estou no grupo do BNG, se o ten cuestionado, non sei. Eu, non, o noso grupo, nunca. Ahora sí, cuestionámolo por insuficiente. Por insuficiente, exactamente. Por que? Vostede dixo 120 millóns de euros, como o señor Feijó, sumando os dos 8 anos. Sí, 120 millóns de euros de recadación. Non. Bueno, nese mesmo período de tempo, canto se facturou no sector eólico galego neste país, con noso vento, con noso territorio? 50.000 millóns de euros. 50.000 millóns de euros. Parecelle suficiente ese retorno para un país que dá todo o seu territorio, os millores lugares donde maior impacto ambiental hai, a unhas empresas que veñen ca declaración de utilidade pública, que a expropiación forzosa que vostedes lle dan para extorsionar a xente e para plantar os seus aerogeneradores? Parecelle vostede, e contésteme, este modelo o máis beneficioso para o interese xeral? Ou prefería vostede que houvese máis retorno e que a xente se beneficiase máis e que os propietarios e que en xeral a cidadanía se beneficiase do noso vento e do noso territorio? Estamos falando de 600 millóns anuais, señor conselleiro. E vostede me está dicindo que con 120 millóns de euros, que así a bote pronto significa unha porcentaxe, non sei se do 1% ou aproximadamente ou menos do 1%, mas o que teñen estimados estudios como da Universidade de Vigo, que por alugueres se está cobrando entre 1 e 1,5%, se lle parece suficiente ou se lle parece, como nos creemos, que isto é un agasallo a determinadas empresas. Eso que nos creemos. E ademais estamos dicindo que nisiquiera poñemos un modelo. Os que están incumprindo o modelo da Directiva Europea son vostedes. A Directiva Europea di que hai que proporcionar aos trámites administrativos proporcionalmente á dimensión do proxecto. É dicir, que os pequenos produtores se lle teñen que dar máis facilidades e menos trabas administrativas. Que o autoconsumo hai que fomentalo, como fan casi todos os países da Unión Europea. E vostedes fan todo o contrario. E están quitando trabas administrativas a gas natural fenosa, que polo, xa lle digo, na realidade ten ben poucas, e lle están poñendo as trabas administrativas a xente que quere autoconsumir, para escaparse precisamente das prácticas mafiosas do oligopolio eléctrico. E digo mafiosas porque todos estamos vendo todas as sentencias contrarias que están vindo contra as empresas eléctricas polas súas prácticas, non? E despois tamén se confunde de persoa, porque aínda que eu teño defendido moitas veces as políticas do goberno bipartito que están a nos luz, que están facendo vostedes, en todos os aspectos, a pesar de que o concurso do bipartito era mellor que o que plantexaron vostedes, eu fun crítico sempre, e aquí tamén, co concurso do bipartito, porque eu dixen que o modelo do concurso se tiña que rematar. Entón, non me conteste a min esas cousas. Ese modelo do bipartito tampouco nos vale a nós. Non nos vale. Entende, señor consellero? Entón, contésteme o que eu lle estou dicindo e o que eu sempre dixen. Como tampouco supoño que vostede asume todas as decisións do Partido Popular, porque non me contestou. Que pensa facer con relación ao autoconsumo, señor consellero? Parecelle que non ten potencial neste país para xenerar riqueza e emprego? Pensa decirlle algo ao goberno do Estado que está obstaculizando o desenvolvemento desta iniciativa? E despois, bueno, sí, falou de Aucosa e desas cuestións tamén referidas ao bipartito, precisamente á empresa que lles ganou unha sentencia no Tribunal Supremo que declara ilegal a súa anulación do concurso do bipartito. No Tribunal Supremo, sentencia firme por desvío de poder, señor conselleiro. Os seus erros estámolos pagando todos, directa ou indirectamente. Directamente que as indemnizacións ás empresas, pero indirectamente que a paralización dun sector que nos tempos de crisis podía ser unha saída para moita xente que tuvo que emigrar, incluso a países latinoamericanos, señor consellero, como vostede ben sabe. E vostede claro que desprotexe e claro que reduce as garantías ambientais a lei. Lee unha a lei, señor conselleiro. Eu creo que foi o goberno que a fixo. E depois já pasou o grupo parlamentario precisamente para facer fillebusterismo político. Señor conselleiro, como que non se coarta? Solo faltaría que non puidera presentar unha interpelación. Pero vostede puido plantexar a lei, puido plantexar a lei polo método ordinario, presentando ao goberno cos informes previos e cos tempos ordinarios, e non pola vía de urxencia e o grupo parlamentario que ven sin os informes e nos dá a metade de tempo. Esta lei, mire que gran debate abre vostede, vai estar aprobada definitivamente co seu rodillo día 17 de outubro, se non me equivoco.
ese o gran debate de modelo eólico mesturado cos cambios trascendentais en minería, cos cambios trascendentais en patrimonio. Claro que reduce. Mire, nos proxectos de especial interese, reduce a metade a participación pública, reduce a metade todos os procedimentos. E sí, sí que fortalece a declaración de utilidade pública como mecanismo extorsionador. Remato agora xa. Mire, nos proxectos de especial interese, unha das dos efectos que ten, e estou falando de memoria, é a reducción dos prazos a metade. E outro é que a Dirección Xeral de Enerxía é a responsable de otorgar a declaración de utilidade pública e que pon no apartado B que automáticamente suporá a prevalencia dese uso sobre os outros usos. Está escondidinho, pero sabemos leer, señor conselleiro. Claro que reduce a protección patrimonial, porque onde antes había que ter unha autorización de patrimonio, nos bens de interés cultural e no seu entorno, agora non hai que ter autorización. Moitas hay que incorporarse un informe, estou rematando e creo que é importante e nunca me excedo. Hai que incorporar un informe que chegará en tempo. Mire, para axilizar, sabe o que hai que facer, conselleiro, que se fagan ben as cousas, non reducir as garantías nin reducir os trámites, contraten persoal para que se fagan os informes de patrimonio cando unha persoa quere facer unha corta de madeira, que están tardando 10 meses, que están tardando un ano en dar contestación, pero son vostedes. Moitas gracias, señor Sánchez. Moitas gracias por a súa intervención. Moitas gracias.